Pero eu lle digo, os peixes carnívoros non son monstruos de sete cabezas. É o rodaballo, é a lubina, é o muxo, é a sardiña, é a xarda. Hombre, por favor, non asustemos a xente. O único que se pretende é seguir defendendo ao sector do mar, ao sector bateiro, ás mariscadoras, para que poidan ter millor ordenado a súa actividade.